Este é o primeiro ano que a Asociación Cultural Xenerais do Entroido de Bandeira organiza todas as actividades do Carnaval na Bandeira coa colaboración do Concello. O Concello, por suposto, colabora no que pode, non dá colaborado en todos os gastos, pero bueno, eu penso que este ano que se fixe unha aportación importante, non é a aportación non é o que tal, senón o vosso traballo, que sigamos pa diante con isto, e sobre todo invitar a xente a que se involucre, que veña, que colabore, que participe. Ese é o máis bonito, que sea unha festa para todos os veciños. A celebración do Entroido en Bandeira finalizará o sábado cun baile de disfraces no pabillón de deportes pola noite.